Noia prepárase para conmemorar o 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, cunha serie de actividades que buscan sensibilizar a cidadanía e visibilizar a loita contra a violencia de xénero. O Concello de Noia vén de presentar un amplo programa de actividades para honrar e loitar o 25N, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, e as cales se estenderán ata o 28 de novembro. O programa foi elaborado desde a Consellería de Igualdade do Concello de Noia e do CIN, Centro de Información á Muller. Temos unha serie de actividades para poner en marcha como unha campaña de sensibilización que iniciado o ano pasado, que se titula Noia e non a violencia de xénero. Entre as iniciativas destaca a campaña Noia e non a violencia de xénero, que o ano pasado xa se iniciou nos comercios locais e que este ano se estenderá á hostelería, restauración e ocio nocturno. Esta campaña vai a dar continuidade a que se fixo o ano pasado, que foi o reparto en toda o comercio local, e este ano vai estar estendido a todo a hostelería, restauración e ocio nocturno, para que poidan difundir este tipo de carteliños que vamos a repartir ao longo dos xoves e o venres por todos os establecementos. Dende hoxe e ata o día 28, Noia brillará coa iluminación morada nas rúas e prazas, unha acción simbólica que quere dar visibilidade ao compromiso do municipio na loita contra a violencia machista. O sábado 22 terá lugar un taller gratuito de defensa persoal para mulleres maiores de 16 anos no Casino de Noia, con inscripción previa no Centro de Información á Muller. Xa no domingo 23, a Sociedade Liceo acollerá a obra Ámote, unha reflexión sobre a igualdade de xénero con entrada gratuita ás 7 da tarde. E o propio día 25 a cita será na Praza do Curro, onde se lerá a declaración institucional ás 12 menos cuarto e gardarase un minuto de silencio polas vítimas da violencia de xénero. Durante todo o día tamén se celebrará o concurso de fotocol co lema Noia di non, onde os participantes poderán gañar vales para gastar nas librerías locais. O martes 25 reunímonos no curro, xuntámonos no curro con todos os colexios e institutos e algunhas organizacións de tipo educacional, servicios sociales, etc., onde leeremos a Declaración Internacional do 25N e tamén faremos un minuto de silencio. Hai outras actividades programadas paralelamente que van a estar todo o día no curro. Unha semana de actividades que buscan sensibilizar á cidadanía e seguir así loitando contra a violencia de xénero.